sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego en relación coas obras de renovación parcial da residencia de persoas maiores de Caranza en Ferrol. Para a defensa da iniciativa, ten a palabra unha das autoras da mesma, a señora Solla. Gracias, presidenta. Bueno, señor Santalices, sei que me siguen moito nas redes sociais, por lo menos eu alegrome de que lean algo. Bueno, a residencia de Caranza ten padecido nos últimos 40 anos dende a súa construcción unha deixadez acusada e evidente no resultado de como están as instalacións. E é tamén unha residencia onde queda patente o fracaso da Consellería de Benestar. Un fracaso da Consellería de Benestar dunha señora conselleira, a señora Mato, que xunto a señora Mosquera, as dúas cesadas, unha cesada, outra cambiada de departamento, son probablemente as peores conselleiras que ten este goberno e das peores conselleiras, baixo o meu punto de vista, conselleiras e conselleiros, da Xunta de Galicia. Unha situación de deixadez neste centro, na que as últimas reformas datan de fai 17 anos, e foron, a verdade, que mínimas, porque eran reformas que se facían en canto a accesibilidade e que non reformaron nin os chans, nin as superficies, nin os baños, nin ningún tipo de dependencia de utilidade habitual, non? Por lo tanto, unha residencia que, cando non se fai obras de mantemento durante tantísimos anos, está xa nunha situación de deterioro máis que evidente. E, desgraciadamente, unha residencia que é a única que hai para todas as comarcas de Ferrolterra, Eume e Ortegal, referíndome evidentemente a unha residencia pública. Non, en contra do que se dixo no primeiro debate aquí, non hai medios públicos suficientes, non temos residencias públicas suficientes. Cando na propia comarca hai lista de espera bastante abultada e cando na propia provincia hai 2.000 persoas en listas de espera para centros públicos. Pois ante a evidencia do deterioro das instalacións e ante a evidencia do deterioro da necesidade de dar unhas mellores instalacións, a Xunta de Galicia leva pois, anos facendo oídos sordos. Tiveron que agardar ata xullo de 2013 para prometer unhas obras que non se contrataron ata 2014. Cun orzamento irrisorio, 1,6 millóns de euros, cando falamos dunha residencia moi grande e que, como acabo de decir, levaba sin facer prácticamente dende o inicio ningún tipo de obra, salvo esas obras feitas, esas obras menores feitas no ano 98, non? Cal é a situación actual? A situación actual é que se iniciaron en 2014 esas obras, baleirando dúas plantas que a día de hoxe siguen inutilizadas, desplazando en torno unha trentena de persoas residentes e, polo tanto, imposibilitando que outras persoas podan acceder tamén ás prazas públicas. A situación é que as obras se paralizaron no verán de 2014 sin dar ningún tipo de explicación, non foi ata que denunciamos públicamente que se deron esas explicacións. No outono do pasado ano estivemos visitando as dependencias desa residencia, eu trouxen aquí mesmo fotografías de como estaban e como siguen prácticamente actualmente, porque fixeron simplemente tapar algúns dos buratos que tiñan feito nos teitos. Dúas plantas pechadas, chas levantados, con un risco evidente de caídas para as persoas residentes e un risco claro de laboral, humidades, zonas sin luz natural, zonas escuras, paredes rotas, non ausencia dunha saída de emerxencia, como xa temos denunciado aquí, e ante iso, en novembro, foi que trouxemos a esta comisión preguntando pola situación e se nos trasladou que existía un problema porque o montante non era suficiente e a empresa se negaba a facer as obras que parece ser que eran maiores do que se necesitaba ou parecía que se necesitaba nun inicio con ese mesmo orzamento. A Xunta de Galicia concluiu que non podía facer unha ampliación de crédito e dende entón levamos coas obras paralizadas. Un auténtico fracaso na xestión, pero ademais unha irresponsabilidade. Voltamos a traer o asunto en febreiro de 2015, esta vez no pleno da Cámara, e o Partido Popular votou en contra de resolver o problema. A día de hoxe,
Máis dun ano, 14 meses despois da paralización das obras, o problema segue absolutamente igual, porque podía ser que surdira un problema e a Consellería de Benestar tivera que dentro das súas atribucións resolvelo. O problema é que non só non o resolveron, senón que sigue todo absolutamente igual. Dúas plantas pechadas, deficiencias bastante graves que poñen en perigo os residentes, as residentes e o persoal que traballa no centro, e un problema claro con a xestión dos centros públicos, neste caso da Consellería de Benestar, que obedecen, pois, obviamente, ao modelo de privatización e ao modelo de abandono dos servizos públicos, porque mentres estas plazas non se poden utilizar, están sendo, digamos que ocupadas esas plazas en centros privados, porque hai dúas plantas nas que non poden entrar novos e novas residentes. E porque cando están apostando por financiar residencias e centros privados, resulta que teñen abandonados os recursos públicos que tanto traballo costou construir e manter entre todas e todos. A situación actual é a que? Un ano e pico paralizadas as obras, unha situación que non é aceptable, que xa non era aceptable un ano atrás, pero agora moito menos, e a Xunta de Galicia sin poñer ningún tipo de solución sobre a mesa para a única residencia que contan tres comarcas na zona norte da provincia da Coruña. Eu non trouxen hoxe aquí as fotografías, as trouxemos outra vez, pero de verdade que eu penso que das peores ou a peor residencia que ten a Consellería de Benestar, por como están as instalacións, por como está o mobiliario de obsoleto, por como están todas as dependencias, e non creo que sea as características nas que debe estar unha residencia, nin creo que os nosos maiores, as nosas maiores que están nesa residencia se merezan pasar a súa vida nesas condicións, con humidades, repito, cunha situación tremenda e cun abandono total dunha consellería que evidenciou o seu fracaso. Polo tanto, hoxe, unha vez máis, reclamamos a esta comisión que os grupos apoien, que a Xunta de Galicia resolva, tal e como lle pediu o propio valedor do pobo, esta situación que é incompatible cunha asistencia de calidade e evidentemente incompatible cunha xestión eficiente ou responsable dos recursos públicos. Las gracias, señor.